Vimos a un Partido Socialista dividido e que puxo os intereses dos composteláns no último lugar da súa listaxe de prioridades. Pero tamén é certo que cando un partido apoia a un goberno local que ten menos dun terzo do pleno, pois acaban pasando estas cousas. Creo que para Galicia é unha pena que o socialismo siga rompendo. Cando non temos líos como Santiago, pois temos a Gonzalo Caballero e a súa facción do PSDG lembrando os malos resultados. E así, con hostilidade dentro dun partido, en ningún caso se lle pode aportar algo bo aos galegos e galegas. O señor Besteiro ten que coller xa as rendas do seu partido e deixar de facer seguidismo ao Bloque Nacionalista Galego. Primeiro o vimos en Santiago e agora tamén o estamos vendo en Ourense, donde están falando de sillóns en lugar dun proxecto de cidade. Ao final, parece que o esqueleto do Garañón era un spoiler da situación que ia ter Besteiro no PSOE galego. E xa veremos en que acaba, non? Se consegue reconstruílo, se o vai deixar así, vai ceder o seu posto ou se vai acabar derrubado.